Punto segundo, dar conta de decretos de alcaldía e asuntos varios. Dáse conta da relación de decretos de alcaldía dende o día 20 de setembro ao día 25 de outubro de 2018. Dáse conta da relación de facturas de servizos e suministros dende o día 20 de setembro ao día 23 de outubro de 2018. Dáse conta da acta de irmandamento entre os municipios de Bullas e Betanzos de data 5 de outubro de 2018. Ben, antes de pasar ao seguinte punto, xa que se dá conta da acta de irmandamento co municipio de Bullas e ante as dúbidas xurdidas a raíz do contido dunha web, quixera aclarar varias cousas para toda a corporación e para a veciñanza en xeral. En primeiro lugar, que con motivo da firma deste acta de irmandamento, invitouse a todos os grupos políticos que formamos parte da corporación, a todos os voceiros a participar. Decir tamén que ao final acudimos á alcaldesa, dous membros do grupo de goberno, a técnica de turismo como empregada municipal que forma parte da comisión de irmandamento e o voceiro do Partido Popular. Engadir que os tres membros do grupo municipal e a técnica de turismo acudimos en avión. O coste desa viaxe, o que constaba na web municipal, creo recordar que eran 1.460 euros, ida e volta. O voceiro do Partido Popular foi ao día seguinte, polos seus propios medios, no seu vehículo, a coste da súa viaxe, asumiuna do seu peto, non a abonou nin o Senado, nin o Concello, como parece que se dubidaba no contido desa web. É dicir, sen ningún coste para o Concello. En canto ao aloxamento, quero aclarar que o Concello de Bullas é propietario dunha vivenda en Bullas e nesa vivenda nos aloxamos as cinco persoas que fomos dende Betanzos. Os catro que viaxamos en avión e o voceiro do Partido Popular, que moi amablemente nos invitou ao Concello de Bullas a aloxarnos nesa vivenda. En canto á manutención, tamén aclarar que en varias ocasións fomos invitados e cando non foi así, asumímolo do noso peto, en ningún caso a costa do Concello de Betanzos. Aclarado iso, que quería deixar meridianamente claro, pasamos ao punto seguinte. Punto... Ah, perdón. Simplemente en este punto, aunque sé que non es un punto de turno de portavoces, pero por verme afectado por esas declaraciones que acaba de hacer usted como alcaldesa, reafirmar los datos que acaba de exponer. Yo creo que de este medio del que hablamos, yo creo que cuando se da una noticia se debe de dar con la mayor rigurosidad posible, incluso con la mayor información posible, sin insinuar y muchas veces soltar y exponer o manifestar insinuaciones que pueden dar a males entendidos o incluso a malas intenciones. Yo, evidentemente, como bien dijo la alcaldesa, me desplacé para participar en los hermanamientos con el Ayuntamiento de Bullas un día después de que la propia corporación había salido desde aquí por motivos laborales, que incluso expliqué en su momento con el concejal con el que hablé, que me desplazaría el día siguiente por cuestiones laborales precisamente que tenía que atender en el Senado, y que, hombre, si alguna duda tenía ese medio, desde luego, de cómo costé el viaje, lo normal o lo lógico primero sería, oiga, pues póngase en contacto conmigo mismo para preguntarme, o si no, también antes de insinuar si el Senado había pagado algo o no, pues ponerse en contacto también con el Senado. Yo hablé desde luego con intervención y con asesoramiento jurídico del Senado, están dispuestos a dar la información que sea necesaria, como siempre creo que se da desde esta entidad, incluso hay una página con una total transparencia, se van actualizando cada cierto tiempo los datos, donde se puede comprobar. Yo en su momento tengo que decir, como así se lo manifesté al alcaldesa cuando me llamó, en su momento tuve un cierto cabreo con esta situación, porque evidentemente la gente después para en la calle y pregunta, ¿no? Estuve a punto incluso de emprender algún tipo de acción. Después de hablar con Intervención, con Asunto Jurídico en el Senado, y creo que al final pues no valía la pena ir más allá. Pero sí lo que solicito a este medio, del que todos conocemos, y en algún momento seguramente pues lo leemos, que sea lo más riguroso posible antes de lanzar cualquier tipo de insinuación o de algún tipo de noticia con una clara mala intención. Me gustaría que quedara recogido y que pues, a quien le corresponda o quien tenga conocimiento de este medio, pues que se lo traslade, evidentemente. Nada más y muchas gracias. Moi ben. Señor secretario, punto seguinte.